que procurou e verificou que no texto estuveran as palabras escritas con GH e escritas con S, tal como as pronunciara Manuel Barros, mellor dito, tal como as escribira, pero xa dice que escribía como falaba. Entendíase mal, expresábase mal en castelán, aínda que o leía dunha maneira fluida. O título pensábamos poñerlle O neno das piñas, porque el conta eso de que a 8 anos subía aos piñeiros para levar piñas pa casa e vender, que é un cadro, unha pintura de Castelao, e está na primeira páxina do libro. Pero ao final acordamos poñer o nome que elle gustaría, o rapaz da aldea, porque repite unha e outra vez que el era un rapaz da aldea na cidade de Vigo, na empresa, no taller de barreras, como decía él, no mundo, sempre un rapaz, decía, da aldea, o que nos leva a ese sentido de inferioridade que durante o século pasado tivo ser da aldea na cidade, inda ten hoxendía. E o que nos leva a como o franquismo, durante unha longa noite de pedra, discriminou aos galegofalantes. Meu pai, unha das razóns de polas que non progresou laboralmente é que el non se desenvolvía ben en castelán, tiña dificultad para estudiar e para subir de categoría, queda moi claro tamén nas súas memorias. Por iso agora vivimos nese sentido unha situación benéfica con un galego que é lingua oficial, da cal é unha variante lexítima este galego dos portos, este galego de Coruxo, dos que dicen que Vigo, Vijo e Guerra Civil, din Guerra Civil. Repite moito eu, o rapaz da aldea, nas súas memorias, sobre todo cando quer dar a entender triunfos, obxectivos por el conseguido na vida, que hoxe nos parecen cativos, pero que naquela época e para esa clase social era moi importante. Dicía, eu, o rapaz da aldea, conseguí unha familia, unha casa, un traballo. Manuel cismaba moito, os que o coñecen o saben. Un deles, Xosé Cameselle, que era un membro desa nova xeneración na que el puso con razón tanta confianza. E tiña na súa cabeza, dende que, casi dende que naceu, dende que foi un neno obrigado a deixar a escola para porse a traballar, tivo na súa cabeza un proxecto de vida, moi simple, pero moi costoso. Levou unha vida inteira a cadar. Primeiro, sobrevivir, xa o explicaba Víctor Santidrián, a Guerra Civil e a fame da posguerra. Segundo, conseguir un traballo fixo, un traballo digno, que o logrou no estaleiro de Barreras. E non chegou, tamén se explicou aquí, non lle chegaba, e tivo que traballar a muller, desde antes de coñecelo a Elsa, dende os 14 anos, e eran necesarios os dous soldos, e ademais necesitaba un terceiro, que era tocar de batería nas orquestas. En terceiro lugar, quería ter unha familia de él como todo veciño. Meu pai era orfo, dende aos poucos meses de nacer, morreulle a súa nai, e o pai enviouno a Coruxo, donde se criou cos seus avós, que eran labradores, traballadoras de conservas e pescadores. Para conseguir unha familia necesitaba unha muller e un fillo. Buscou a muller que eu quería, di, que é miña nai. E logo quiso ter un solo fillo, e díxolle a quen axudou a parir a miña nai, un solo e nunca máis. E logo dixo, quero que el teña todo o que non pude ter eu. Que seña máis inteligente que a min, e non un burro de carga como fun eu. Ese era meu pai. Eso era un dos tres obxectivos da súa vida. Sobrevivir, traballo, muller, fillo, catro, quinto, unha casa. Nos anos 50, en mellores condicións, salimos da casa da miña avoa, onde vivíamos 8 ou 9 persoas, unha casa rural antiga, no barrio de Colla, Quintela, e fixemos, porque eu axudei aos 10 anos, entre os 7 e os 10 anos tamén, fixemos unha casa de ladrillo coa súa dun albañil, naturalmente, de Coruxo, e nos fomos a vivir ali no ano 1956, sin agua e todas estas comodidades que hai hoxendía, pero como di meu pai nas súas memorias, con electrodomésticos modernos. Eu preguntei a miña nai que eran esos electrodomésticos modernos, e era unha cociña de gas,
é unha especie de frigorífico onde había que buscar o selo, o seo, na compralo, e todo eso. Era un avance moi importante e o foi naturalmente. Unhas condicións mínimas de existencia que hoxe afortunadamente forman parte do noso pasado, pero que existen aínda en países de África, Asia e América Latina. Manuel escribe as súas memorias para demostrarnos que conseguiu os seus obxectivos de vida, cumplir co seu plan de vida, e nos dá a entender e nos dá a coñecer a dureza do franquismo para os traballadores, a sobreexplotación, como sin libertades sindicales de expresión, de manifestación, de elección de gobernos lexítimos, pois puderon darse esas condicións, decía, de sobreexplotación dos traballadores. A motivación principal desos 4 anos de escritura difícil, sabe ben a miña muller Mariluz, canto lle costou, digo Mariluz por influencia do meu pai, canto lle costou día a día escribir esas páxinas, borrar e volver a escribir sobre elas a lápiz, nuns cuadernos de follas cuadriculadas e a lápiz para poder borrar e volver a escribir. El morreu en 1998, dicíalle eu que non vai ver a súa obra publicada, dicía que non lle importaba, contestoume que non lle importaba, que isto, como decía case sempre, queda para vós. Se hoxe el tivera que estar aquí presentando este acto, non sei se o conseguiríamos. Os que o coñecéchedes sabedes que era especialmente, non sei se tímido, el decía que era tímido, na casa non, dende logo, pero moi pouco protagonista e molestaría tanta xente, cámaras e todo este ruido. Se cadra o único positivo de que esteamos aquí hoxe presentando o libro de Manuel Barros. A publicación sempre foi cousa miña na que eu confiei e non conseguín ata que o Movemento de Recuperación de Memoria Histórica entrou nas institucións e nos fixo a todos sensibles da importancia dese pasado. Tamén hasta que houbo na Xunta de Galicia un conselleiro de Traballo, Ricardo Varela, un ex-dirixente da Unión Xeral de Traballadores, sindicato ao que pertenceu meu pai na Segunda República. Polo tanto, o meu homenaxe tamén a esta Xunta e a esta Consellería e a este Conselleiro. O libro ten un interés xeral para todos que queiran coñecer aquel período desde o punto de vista dos traballadores, pero tamén un interés especializado. É, en todo caso, unha obra orixinal. Manolo, que non leía libros, non copiou a ninguén. Única, é a primeira e última deste autor. É irrepetible porque cada vida é irrepetible. Eu, para expresar mellor o que quero decir sobre a importancia dos traballadores na historia da humanidade, vou ler unhas líneas dunha poesía dun dramaturgo e intelectual comprometido alemán, Bertolt Brecht. A poesía titúlase Preguntas dun obrero que lee. ¿Quién construyó Tebas, la de las 7 puertas? En los libros se mencionan los nombres de los reyes. ¿Acaso los reyes acarrearon las piedras? ¿Y Babilonia, tantas veces destruida, quién la construyó otras tantas? ¿En qué casas vivían los albañiles? Roma, la magna, está llena de arcos de triunfo. ¿Quién los construyó? Había que preguntarse también, ¿quién construyó a cidade de Vigo? Hay que decir que una historia, para que seña verídica, científica, ten que salientar, resaltar o papel da xente común. Os 3 prólogos que ten o libro, o conselleiro Ricardo Varela, Víctor Santidrián e Begoña Méndez e Carlos Barros coinciden nunha cousa. Manuel Barros é, excepcionalmente para unha obra literaria, un autor normal. E fala da historia dun home normal. Simple traballador, di Víctor Santidrián, no sentido de traballador común, porque simple Manolo non era, era máis ben complexo, como casi todas as persoas. O rapaz da aldea é unha obra representativa da vida popular, primeiro campesiña, logo obreira, nos anos 20, 30, 40, 50, 60. Calquera traballador se vai ver representado nesta obra. Seguro que todos tedes historias moi parecidas que contar, todos os que tedes unha edad cercana do meu pai. É imprescindible unha historia dende embaixo.
Remata a poesía sobre os libros de historia tradicional de Bertolt Brecht así: cada página una victoria. ¿Quién guisó el banquete del triunfo? Cada década un gran personaje. ¿Quién pagaba los gastos? A tantas historias, tantas preguntas. Meu pai recibira o impacto que nos traballadores tivo a Revolución de Octubre en Rusia no ano 1917, dende neno. Adopta as ideas comunistas na Segunda República. É un comunista sin organizar no franquismo, salvo no ano 1949, que él e o seu amigo do alma na fábrica de Barreras, Ricardo, se comprometen co partido nese momento concentrado na loita guerrillera e andan repartindo octavillas polos cines de Vigo. E cando fai un zulo para meterse por si ven a policía, que é aos 3 anos meu primeiro recordo da infancia. Non se afiliou formalmente ao partido, como todos os demais, hasta a nosa legalización, a legalización do Partido Comunista de Galicia no ano 1977. Polo tanto, estas son unhas memorias non militante. Semella ás veces ao ler que son unhas memorias dun antiheroe, diría eu dun heroe cotidián, que oculta e minusvalora as arroutadas verdadeiras heroicidades ás veces. Por exemplo, na guerra, cando quiso matar a un brigada da Guardia Civil de Canido que o acusaba de estar de acordo cos escapados. Por exemplo, nos anos 70, e isto que vou decir, nós non nos supemos a súa familia hasta que leemos as memorias, cando protagonizou un atentado frustrado contra un policía, un coñecido policía torturador de Vigo. Vese o carácter non militante destas memorias, pero moi realista e moi verídico na contradición que tiña Manuel como moitísimos simpatizantes do Frente Popular cando está obrigado a formar parte do Exército Nacional, chamado Nacional do Exército de Franco. Seguramente vos chamará a atención as argucias que empregaban para non ter que disparar aos escapados e orgullo que tiña de que, servindo na retaguardia nunha unidade de artillería, pois nunca lle tocara estar en primeira liña a disparar cara a outro lado, por ser da Marina. Memorias deste tipo fundamentais son fundamentais para coñecer a historia completa, a parte visible e non visible do movemento obreiro, da historia de Comisións Obreiras, da historia do Partido Comunista de Galicia. Son fundamentais memorias como as de Manuel Barros para coñecer a base social do movemento antifranquista democrático que loitábamos naqueles anos 70 pola liberdade, amnistía e o Estatuto de Autonomía. A importancia vese nas fotos, por exemplo, da manifestación de 1976 pola amnistía, ilegal pero tolerada, na esplanada do Náutico, donde o único que se ven son puños, eran unha manifestación de obreiros, que se transforma o 4 de Nadal de 1977, na manifestación que organizamos pola autonomía de Galicia, esta de maneira legal e totalmente autorizada, nunha incorporación masiva da clase media de Vigo á loita pola democracia, en 1977. Pero aínda aí, nesa manifestación, probablemente a máis grande que nunca houve en Vigo, a maioría eran obreiros de Barreras, de Vulcano, de Citroën, de Santo Domingo e de outras empresas de Vigo. Vigo precisa, máis que outras cidades, coñecer a súa historia, tamén a historia recente, sobre todo os xóvenes traballadores. Necesitamos saber de onde vimos para saber valorar o que temos e preguntarnos a onde imos ou a onde queremos ir. Manuel Barros tiña unha arraigada conciencia histórica de clase, uns coñecementos básicos pero profundos de marxismo. Eso nótase na súa obra porque combina moi ben, na miña opinión, moitas escenas cotiás con análisis políticos de coyuntura, históricos, lúcidos, dende a Segunda República a Transición. A conciencia histórica permitiulle ordenar o seu esquema mental porque el todo facía de memoria, nin se documentaba, nin facía notas, todo tiña na memoria e antes de nada, pola mañán, cando se levantaba, descansaba un tempo no leito para
barrenar sobre o que tiña que redactar ese día, pero non tomaba notas, todo facía de memoria. E algo que lle serviu de fío conductor de ese documento excepcional, na miña opinión, que son as súas memorias, é precisamente a súa capacidade para interpretar e enlazar os feitos extraordinarios da historia do século XX. A súa conciencia histórica permitiulle valorar o logrado na transición da ditadura á democracia en Vigo, en Galicia, en España, as libertades e as melloras sociales. Él sabe, mellor que outros, ou como moitos de nós, que esas melloras non nos foron regaladas, senón que foron froito de unha conquista. Claro que o conseguido na transición á democracia está aínda por debaixo das nosas expectativas. Ben o sabía Manuel Barros, ben o sabemos os que militamos na esquerda no último período do franquismo e na transición. Pero aínda podemos mellorar a transición e completala. Daí a importancia da recuperación da memoria histórica. Manolo Barros, o de Colla, o de Coruso, hai outro Manolo Barros, camarada tamén de Redondela. Somos fructíferos no Manolo Barros nesta parte de Galicia. Pois Manolo Barros fixo o seu aporte. Agora, tócanos a nós. Manuel Barros, obreiro metalúrxico, é un exemplo a seguir para os traballadores e intelectuais que vimos aqueles tempos. Hai que porse a escribir. Se Manoliño de Coruso puido facer as memorias, calquera debería poder facelo. A familia certamente arrodeámolo dun ambiente especial, mucha, Mariluz e Maiseu. Xiana Barros, con 3 anos, cando meu pai empezou a facer as memorias, é a destinataria final do seu longo libro. Decíanos, isto queda para vos, para que a nena os lea cando sexa maior. Os tempos son chegados. A ledicia de ler o libro de Manuel Barros a queremos compartir con todos vos. Máis nada, gracias pola vosa presencia. Manuel Barros vive. ¡Vivan os traballadores!